A muller lamprea e a súa loita contra os inmundos monstruos, as mentiras e os presuizos. Xa temos aquí a muller lamprea, que xurdiu tras seren abusados os seus oídos con centos de presuizos e mentiras que foron collendo forza co paso dos anos, ata seren dunha magnitude insoportable para a nosa superheroína. Os poderes da muller lamprea veñen xa de antigo, pois era capaz de recoller os troques a mañá cediña. Atender aos fillos, elevar a casa. Ir recoller leña ao monte e sachar na horta. Ou agardar o home emigrado que nunca dá chegado. Nas noites de lúa chea, esgotada de tanto traballo diario, procuraba o alivio das nove ondas do mar que batían coa preamar no areal da Xunqueira, e o frío das augas calmaba a dor das súas pernas hinchadas. Mas nunha desas noites notou un forte proido no seonllo dereito, e viu como entre os seus pés bulía un enorme becho visguento mouro, tan mouro como a marea negra, que manchara había uns anos as praias e os corazóns, e de forma alongada a boca vampírica que metía medo. Xa na cama, a muller comenzou a sentir berros arrepiantes que só dicían falsidades, mentiras dirixidas a esencia dos e das súas sagradas devanceiras que afectaban, sen que se deran de conta aos seus fillos e fillas cando estaban a dormir. Despois de esa difícil noite, notouno a ir prepararlles o almorzo aos pequenos, pois escoitou eses mesmos berros que soaran de noite, pero agora saindo das doces bocas dos nenos, que se asemallaban cada vez máis á redonda boca daquela negra lamprea que ela mesma vira fuxir na praia entre as súas pernas. Foi entón cando se deu conta de que eses berros estaban danando a súa familia e decidiu que tiña que acabar con eles. No lo gallego porque suena mal. Mira, porque solo se habla aquí. O sea, es muy bruto. Mira, no es moderno. No se puede hacer ciencia con el gallego. Es un atraso. Pero el problema era moito mayor. Comenzó a ir esos berros no traballo en las escolas, na era e entre as bateas, no más fondo da terra e sobre as nubes, desde o monte da Paralaya ata o niño del cobre. Y tú y yo los sobellos años. E ao mesmo tempo, a medida que a muller espertaba do seu escuro soño, con paso dos días, os seus cabelos volveronse tan negros como aquel becho que la vira, e comenzaron tamén a adoptar a súa forma, pouquiño a pouco descubrindo que as mentiras estaban por todas partes, e tamén albiscou que a súa familia era toda galega. Os seus poderes potenciáronse, os seus oídos escoitaban as mentes, os seus ollos vían máis aló das palabras e os seus beizos conseguían aliviar o medo que se respiraba alá onde ela estaba. Así comenzou a súa loita contra os inmundos monstruos, as mentiras e os presuizos. Pero era precisa da nosa axuda para acabar coa falsidade,
Ayúdalle ti a acabar con estos encentros. ¡No, David, la mujer, la